panorama desde Holmenkollen Kapell. Que panorama de Oslo. Que panorama. Aquí, a sombra que ves o mellor. Oslo está aí ao fondo. Aquí están as pistas de esquí. E aquí está Holmenkollen. Bárbara, bárbara. Por aí siguen as pistas. Por aquí tamén. Arredor da capela. A capela é preciosa. Preciosa. De madeira. O lateral. Oslo. É preciosa. E agora vamos a ver, pero claro, 3 de abril de 2025. E pola mañán aínda. Co cal o sol non deixa ver moito. Todo o trasecto hasta aquí é preciosísimo. No T-Bahn número 1 que vai hasta Frognerstetten. Ai, non me acordo. Empeza por Frog.